Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, e o pobre queda só no final do paquete. Barababum, Osmar, Osmar, barababum. Osmar, a primeira rebanda do pan de molde. Quen foi? Menea esas patiñas, o maratón de películas de detectives empeza dentro de 5 minutos. Ei, Sherlock, non che parece que iría máis rápido se me axudases coas bolsas? Non sei como che gustan tanto esas películas. Son aburridas e previsibles. Un detective melodramático, un caso sen sentido e unha baguette guapa en perigo. Onde ten a graza? Josie! Josie, que che pasa? És da comisaría de policía, non? Non, son Osmar do apartamento 303. Vaya, que cabeza! Agora síntome aínda máis parva porque me roubaron a cousa máis importante que tiña na vida. Non! Roubaroncho o contrasinal da Wi-Fi. A consola de xogos PlayStation 4. Daquela que é, Josie? É o meu alisador capilar de crema batida. Agradeceríallo eternamente a quen o recuperase. Dixeches eternamente. Sí, a quen me devolvese o meu tesouro. Tamén che roubaron un tesouro. O tesouro da miña vida é o alisador capilar. Podes contar con nós. Contar con nós. A mí non me metas niso. Pero tú leas polos detectives. Poderás ser un deles e eu poderei conquistar o corazón de Josie. Por suposto, miña querida Baguette. Investigaremos o caso. Non podo caer máis baixo pedinlles axuda a uns pans valorentos. E por onde empezamos, Stevie? Elemental, meu querido Moldín. Poñendo unha gabardina, un sombreiro de detective e tomando un xeado. Stevie, prometemos a Josie que encontraríamos o alisador capilar. Pero quen perde un alisador capilar? Miña querida boliña, non importa que no perda, senón que no atope. Que no fará? Os DEA, os detectives do edificio azul. Quen? Nos, Moldiño. O noso edificio é laranxa, Stevie. Ademais, con ese nome parece de esparvos. A ver, deixadevos de nomes. Temos que encontrar o alisador capilar de Josie. Xo teño. Xa sabes onde está o seu alisador. Non teño o nome da nosa axencia. Migas. Moletes intelixentes, garbosos, astutos e sagaces con máscara. Segundo os meus cálculos, aquí ninguén leva máscara. En serio? Atendede, que vou facer 3 observacións atinadas. Primeira, alguén roubou o alisador capilar de Josie. Segunda, o ladrón é o culpable. Brillante. E terceira, esta gabardina non transpira nada e produce comechón. Vai parando, Stevie, temos que poñernos a investigar. Pódese saber por que falades con murmurios. Porque todo o mundo é sospeitoso mentre non se demostre que é inocente. Que foi o que dixeches, berra, que non te oio? Que todo o mundo é sospeitoso mentres non demostre que é inocente! Faced o favor de baixar a voz. Creo que xa temos a sospeitosa número 1. Quen se anda queixando sempre do ruído que fai o alisador capilar de crema batida? Quen di que é un fastío pro edificio? Que calé de la boca! Sí, segundo os meus cálculos, Lady Brioche sería capaz de roubar o alisador capilar para poder dormir. Felicidades, meu querido Bob. Eu xa chegará a esa mesma conclusión, pero como director de migas, prefiro que os meus axentes lle dean ao machín. Necesitamos máis pistas. Temos que investigar in loco. Ei, a quen lle chamas louco? Máis respeto, meu. Gran panadeiro, dame paciencia. In loco significa no lugar dos feitos. Sei como podemos entrar. Estás seguro do que faz? Dixen que calé de la boca. Conseguino! Para quieto, Stevie! Segundo os meus cálculos, podemos deducir que Lady Brioche non pecha a porta da casa. Elemental. Quen tería coraxe para invadir a casa dunha anciá indefensa e feble? Lady Brioche machuca a Provolonderson con 4 caos consecutivos.
Despois de entrarmos ilegalmente, temos que encontrar probas de que Lady Brioche é unha ladroa. Osmar, lembra que non podemos deixar pegadas da nosa presenza. Destrúe as probas. Para empezar, voulle prender lume a esta gabardina. Un zapato de Yoshi. Pero que é o que fai aquí? Rápido, ven alguén. Cala, entrou. Segundo os meus cálculos, este zapato é enorme. O sospeitoso debe ser un dinosauro presumido. Non, Bob, o zapato é de Yoshi. Calza un 40, sei no ben. Non me sexas cricas, Osmar. É unha pista, a mesma pista que atopamos antes. Moi ben. Xa rexistramos o lugar do delito. Establecemos contacto visual cos pés do sospeitoso e atopamos dúas pistas idénticas. Estámonos achegando. Só hai unha cousa que non entendo. Por que motivo roubaría Lady Brioche os zapatos de Yoshi? Non, porque os detectives teñen que usar gabardina. Estoume cocendo aquí dentro. Veña, Stevie, prometinlle que atoparía o alisador. Non te preocupes, hai dúas clases de detectives, os que perden o tempo buscando pistas inútiles e os que acertan quen foi ao instante. Xo teño. Xa sabes que non fixo? Non. Enfrontámonos a un delito clásico. Lady Brioche e Yoshi son a mesma persoa. Alguén as viu xuntas algunha vez no mesmo lugar? Sí! Contra. Fallei. Daquela este caso é irresoluble. Compañeiros, enfrontámonos ao delito perfecto. Nese caso é mellor recorrer ás autoridades. Sí, a autoridade máis autoritaria do edificio, non? A ver, que pasou agora, Otomán? Señor Max, sei que cambiou o peiteado. Sabe a crema batida. Ajá, xa temos o noso sospeitoso. O meu propio irmán. Só tes que dicirnos que foi o que pasou e poderás marchar. Mais che vale empezar a falar agora mesmo. Dinos cal é o segredo para ter o pelo tan sedoso. A crema batida botase antes ou despois do acondicionador? Señor Max, é a autoridade máis autoritaria do edificio. Non se complique e díganos como é que ten o pelo tan suave. Xa vos lo dixen, apampados. Vou á xuntanza do club de fans de Johnny Depresión. Botei un alisador de crema batida para parecer máis novo e moderno. Quen lla entregou? Quero nomes. Direicho por última vez. O alisador encontrou no Lady Brioche no seu apartamento e regalouno, máis nada. Daquela entrou alguén máis no apartamento de Lady Brioche. Alguén que pretende incriminar a pobre anciá? Sí, ese perigoso delincuente é a mesma persoa que deixou os zapatos de Yoshi no apartamento de Lady Brioche. Pero se non foi Max, quen foi? Señor Octavio. Espere, ese é o seu cómplice. Segundo o regulamento da comunidade, está prohibido reter o superintendente máis de 10 minutos como sospeitoso nunha investigación por roubo. Son Osmar, señor Max. Como sexa. Pero se de verdade querede resolver o caso do alisador capilar desaparecido, vide comigo. Mirade, Lady Brioche está partindo barras de pan receso na zona de karate. Caracio, é unha vella correuda. A ver, grazas ao meu sistema de vigilancia totalmente legal, buscarei as imaxes do día da desaparición do alisador no apartamento da señorita Yoshi. Espere, vai entrar alguén no apartamento de Lady Brioche. Temos que ir agora mesmo. Vaya. Non haberá problemas mentres non pase nada nos próximos 5 segundos. Que pasou? Grazas por obrigarnos a subir as escaleiras ás escuras, Stevie. Así é como se investigaba antes. É o estilo de Sherlock Holmes. El non tiña electricidade. E nós tampouco. Un caso de cada vez, rapaces. Can botou un peido? Ladróns no meu apartamento. Onde están? Pillarémolos. No teu apartamento. Pero é o apartamento de Lady Brioche. Claro, xa o entendo.
Entraches varias veces no apartamento de Lady Brioche pensando que era o teu. Acabaches deixando aquí o alisador capilar de crema batida. Cando o atopou Lady Brioche, deu ao señor Max, que acabou utilizando para comprobar se funcionaba antes de volverlo á súa lexítima dona. Caso pechado. Xuro que non sabía que esta magnífica crema era súa, señorita Josie. Foron estes detectives en licenza os que me explicaron a situación. Caso resolto polos famosos detectives de migas. Moletes intelixentes, garbosos, astutos e sagaces con máscara. Xa está todo aclarado, Josie. Daquela entrei no apartamento de Lady Brioche. Iso é todo. Vaya, que cabeza. Sí, é que as portas son moi parecidas. É que sí, unha é laranxa e outra morada. Lista para o agradecemento eterno que prometiches, Josie. Ah, sí, agradecereillo eternamente a Max. Pero, señorita Josie, só cumprín co meu deber como superintendente do edificio. Por certo, onde comprou ese alisador de crema batida? Toma, un cupón de Mercatona para comprar un alisador capilar de crema batida. Un momento, se tiña un cupón para comprar outro, por que non... Non preguntes, Bob, non paga a pena. Cambia de canles, Tibi. Non estás farto desta leria dos detectives? Non, ó. Despois de resolver o noso primeiro caso, quero máis. É todo para qué? O que levou o agradecemento eterno de Josie foi Max. É un alisador capilar de crema batida. A min chegoume. Non quero investigar máis nada, amigo. Osmar, fun puñer a máscara hidratante de aceite de oliva antes de deitarme e desaparecera. Non a veixo no apartamento. Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, e o pobre queda só no final do paquete. Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar, barababum.